Señoras, señores, amigos e amigas, moi boas noites. Saúdos desde Ribadumia, desde os estudios centrais de Canarias Baixas. Hoxe analizaremos nesta edición de Falemos o Concello de Moraña, co portavoz socialista, un chaval xoven, pero que ven a facer balance deste ano e medio de legislatura neste Concello de Interior. Estaremos tamén co teniente alcalde, terceiro teniente alcalde do Concello de Noia e presidente desta agrupación de noieses independientes agrupados para analizar esa situación política deste Concello que nas últimas semanas ou nos últimos meses máis ou menos está un pouquiño alterada a situación política. E abrimos este turno de análisis, de reflexións, co sector vitivinícola, pero dende o punto de vista do campo principalmente, que é a viticultura. E o facemos con Miguel Tubío. Ele é o director técnico de Martín Codas Viticultores. Moi boa noite, benvido, señor Tubío, como estamos? Hola, bon día. Boa noite. Isto sale pola noite e hai que decir boa noite. Bueno. Son as 10:05 da noite. Perfecto. Como estamos? Este programa se está grabando sobre as 4:30 da tarde e saldremos esta noite a partir do informativo das 10 da noite. E logo as outras redifusións que facemos. Estaba repasando eu que, e estábamos agora rememorando inicios, tanto desta televisión, aínda que vostede é un mozote, un chavalote, pero era cando empezaba, digamos que a de Rías Baixas, e cando empezaban as adegas. Martín Codas é do ano 95, estamos falando de 85, estamos falando de 39 anos, 40 anos para que nos fagamos, que a audiencia se faga. Como valora estes 40 anos se os tuvera que definir en 20, 30 segundos? Dende o punto de vista de viticultura. Bueno, pois unha transformación xeral, eu creo que toda a transformación agraria da comarca tamén sufriu, pero que veo moi da man do viño, non? Eu, deses 40 anos, pois levo aquí, vai facer casi 30, non? E, por tanto, casi estuve non nos inicios, pero empecé en Martín Codas no 97, e daquela altura, pois, a horta tiña unha presencia moi grande, moito xudía, moito padrón, a viticultura é algo aínda secundario, si que despois da transformación dos anos 80 e no nacemento da ADO, e isto veu da man da calidade e dun produto diferencial e dunha orixe, non? E que fai referencia ao traballo que se fixo tamén desde aquí, desde Tesalonés, pois deu lugar á explosión do que hoxe o sector do viño na comarca, en xeral, bueno, en toda Galicia, non? Da importancia, Rías Baixas a primeira elección de orixe, e con unha produción, con un crecemento e un desarrollo económico que é o motor da comarca ahora mesmo a nivel agrario, porque a horta sí que tendo presencia, pero máis residual, e vemos unha transformación paisaxística. Se poderemos facer un reset, e o Google a veces nos axuda hasta certa altura, pero non temos imaxes tan anteriores, pero veríamos como se transformou a viticultura antes con viñedos máis nos bordes das parcelas, menos continuidade, e agora pois hai grandes áreas de viticultura que realmente son un dos grandes motores da comarca, sin dúbida, e que creo que ademais é un complemento importante para outro gran valor que temos aquí, que é o turismo, non? Entón, creo que é unha sinerxia moi boa e que creo que estamos en un momento e que hai que aproveitalo, non? E en algún momento se dixo que era a transformación agraria máis importante de España nos últimos anos, pola cantidad de xente moza que incorporaba, pola muller, o mundo de a poda, digamos, das labores de viñedo no campo, na viticultura, a incorporación e a formación de novos técnicos, o desenvolvemento económico agrario que acaba de decir vostede, pero tamén económico e cultural, non? Sí, o sea, todo isto, ao final, é unha sinerxia que nos leva onde estamos hoxe, coa primeira elección de orixen, digamos, de Galicia, reconocida como a variedade máis importante de España. E exemplo en toda España. Exemplo en toda España, como denominación de orixen, como zona, incluso ahora mesmo estamos xa, e o dimos análisis e os estudos que están facendo desde a denominación de orixen, a punto de ser a primeira variedade internacional española. No pasado se xeneraron as francesas, o Chardonnay, tal, e os análisis que están facendo fan fruto deste bo facer e deste crecemento e desenrolo internacional, pois xa no mundo do viño, nos novos produtores, nos novos consumidores, Albariño xa ten un posicionamento moi ligado a que é Rías Baixas. E, señor Tubío, para empezar así un pouquiño, que ten máis porcentaxe de valor no viño final? O campo ou a bodega? Boa pregunta, se empezamos entramos a matar, non?
Bueno, por onde veño e o diferencial desde logo para mí é o campo, inda que realmente quen pon a guinda e quen pon o valor é a bodega. E por que digo isto? Porque a albariño é unha casta, unha variedade que podíamos plantar en calquer lado, de feito xa se está plantando, e o que nos queda diferencial é onde se cría e como se cría, e eso, por eso a personalidade que ten os Rías Baixas, máis o lado varietal, que vamos a ter que convivir con albariños de outras zonas, xa é unha realidade, como no seu dio fixo Francia, ven da viticultura, e non só a viticultura polo facer dos viticultores, sino por todo o que iso conleva, que é un orixen, un mar, o que nos marca, e iso se traduce nun potencial que máis gestionado na bodega genera aí. É certo que podes ir a ceviños máis xenéricos, máis tal, pero a realidade é que creo que o bo facer de Rías Baixas foi sempre ir da man da calidade e nunca se traballou desde a parte de abaixo, e iso nos posicionou nun punto que posicionou no consumidor palabra albariño como sinónimo de calidade, e Rías Baixas pois como o garante de todo isto. O máis, bueno, que sería o máis importante, ou que factores son máis, digamos, que influyen máis ou son máis decisivos no viño? A ubicación, é dicir, o chan, o terreo, por eso non somos Rías Baixas. A variedade pode ir a calquer río, a Australia, pero non será nunca un Rías Baixas, habrá unhas diferencias. Sí. A orientación das parcelas, metámonos a fondo, que vostede hoxe pode ter unha, bueno, pode ter non, ten moita información e moitos datos e moita experiencia, ademais, nestos anos. O sea, sempre no mundo este dos viños, non? E do potencial de que pode ter cada zona, hai unha parte sempre macro e unha micro, non? A macro que máis marca, porque eso é o que condiciona, incluso nas distintas orientacións, incluso co efecto de distintos viticultores, sempre hai un fondo que é o mesmo, non? E de feito, dentro de Rías Baixas, os viños do Salnés, cando se fan ben, son perceptibles e diferenciais do que se pode facer no Rosal ou no Condado. Entón, hai unha componente macro que está moi condicionada ca temperatura, ca orientación xeral da zona e tamén co réximen térmico e de precipitación e humidade. Entón, aquí o Salnés sempre ten un componente máis salino, está máis aberto ao mar, e creo que iso é o que máis marca. Despois a orientación xa cando das un paso máis. Entón, tes unha capa base que é un Salnés ou pode ser un Rosal, porque teñen un suelo diferente, e aí xa te vas ás orientacións, pode ser incluso os solos, hai xente que está traballando esa parte máis diferencial, pequenos produtores, hai pequenas zonas arcillosas, nos mesmos dentro de Martín Codas estamos facendo nos viños premium pois esas seleccións, e entón aí ves unha capa adicional que enriquece a parte de arriba dos viños e que dá a singularidade, non? Que sempre nunha zona cando se fai grande é necesario ter a pirámide, non? Esa base dos viños, digamos, que fan a categoría, e despois a partir de aí empezas a subir, como isto impuxeron os franceses, na Borgoña fundamentalmente, pero funciona así. O viño xenérico, digamos, albariño tradicional, que marca un carácter e un orixen, despois a partir de aí se empezas ca singularidade, con unha elaboración máis singular, maduracións, algo menos de rendimento, e xa cando vas á parte de arriba de todo, xa tes que rizar máis o rizo, ir a esas cousas máis extremas, que combinados ca elaboración é o que dá esa riqueza que pode ter unha zona e que ademais é o que dá notoriedade, non? E o que fai grande. E creo que as Rías Baixas están nese punto xa de conseguir. Claro, porque digamos que visualmente é moi fácil distinguir o Salnés co Rosal ou co Condado, pero logo despois, se vamos aos análisis, se vamos ao detalle, o mellor xe non hai tantas diferencias, non? No suelo. Se chegará, é unha hipótesis que a medio e longo plazo se cheguen a, digamos que, diferenciar, marcar os diferentes territorios para os diferentes viños, para... É un camiño que ten que ver co consumidor, non? Entón, a potencialidade existe. Entón, tú, se faz elaboracións buscando eso, consigues esa diferenciación. Pero ten que haber un consumidor capaz de apreciarlo e con esa capacidade. Entón, sí que, así como noutras zonas, se está traballando en outras deos, no Bierzo, no Priorato, precisamente están indo ese modelo francés, do viño de Villa, onde hai certas desa clasificación. Creo que Rías Baixas podría ter moito contido e relato para esa parte. Falta que haxa proxectos que aposten por eso e, sobre todo, que se intente estandarizar, porque de forma particular, se hai productores e nós mesmos estamos buscando esa singularidade, pero despois acaba de non tes unha trazabilidade, unha chegada ao consumidor
digamos, general para todos os viticultores, e aí se perde un pouquinho ese relato. Pero realmente se está traballando, hai xente que fai... Sí, desde anos, exacto, o sea, e nós tuvemos un proxecto experimental precisamente dentro de Martín Codas cando collemos a bodega de adegas galegas, que empezamos a coñecer a viticultura do Condado de Rosal, e tuvemos durante varios anos pues, traballando separado, e tiñamos un produto que non foi comercial, pero que era moi ilustrativo e a xente encantaba, porque tiñamos un albariño do Condado, un do Rosal e un do Salnés, elaborados no mesmo protocolo con uvas deses orixes, e percibías unhas diferencias brutais, que despois, contado así, os percibes cando faz un viño desta base que decía un albariño, pois eso se vai diluindo porque vas buscando ese perfil de albariño que espera o consumidor. Porque é todo cultura. É todo cultura. Entonces, e como contes o relato e a quen te dirixes. Entonces, ese mix é o que fai un poquinho a grandeza tamén deste mundo e o que lle enriquece e que xenera esa inquietude e esa atracción pola xente, que creo que é onde está o noso futuro. E para sair do terreno e seguir avanzando, pero nos terrenos, unha das eivas que temos en Galicia é que somos minifundistas. É dicir, que un metro cuadrado danos para facer unha horta e unha viña, non? E iso resulta que o convertimos en valor, porque nos dá diferenciación, porque nos dá potencia, porque nos dá matices. E aí nós, como Martín Codas, pois... quizás non é que sea unha lacra, pero nacemos así. Somos unha agrupación de pequenos viticultores e, por tanto, ainda que nos poden identificar como unha bodega grande, realmente somos colleiteiros e pequenos colleiteiros. Somos un grupo de 300 viticultores hoxe, máis os colaboradores, e temos máis de 2.500 parcelas. Eu creo que parte do éxito que si podemos decir é como integrar eso nun proxecto de volumen, pero sendo capaz de gestionar a variabilidade. Para nós sempre foi unha obsesión no traballo que tumemos en viticultura de nos enfrentábamos a eso, organizar unha vendima con 300 viticultores, 2.500 parcelas, e ora cal collo primeiro, cal non. Eso levamos traballando desde que eu empecé e fomos adaptando e ao final fomos encamiñando de conseguir para cada un dos produtos e estilos de viño que temos escoller as millores uvas adaptadas a ese potencial enolóxico. E o momento. E o momento exacto de facer coa participación do viticultor, e creo que aí é onde está un poquinho a clave de poder manter produtos moi diferentes, e no noso portfolio pues, podemos ter desde os viños máis premium ao nivel dos calquera millores, os viños máis estándar, incluso os viños para estes novos consumidores máis fáciles, máis divertidos, pensándose con máis azúcar residual, todo adaptado a ese novo perfil de consumidor, porque é a clave, o sea, neste mundo do viño, ainda que é moi romántico e podemos adornar moito, ao final tes que ter produtos alineados para cada segmento, que é moi diverso e está cambiando moito tamén, Sí, que é un mundo moi cambiante. Moi cambiante. Logo, temos as variedades, temos o terreo. A mí me gustaríame falar da variedade de cepa, da variedade de uva, que é albariñas, pero dos diferentes clons. Que temos que elixir? Que importancia ten un bo clon, ou os clons adaptados aquí, e os sistemas de emparrado, é dicir, o sistema de conducción? Son dos temas diferentes. Os clones, nós tuvemos, non sei se a desgracia ou a sorte, pero creo que é unha fortaleza de hoxe, o albariño é unha variedade moi antiga, non? E o dice, o sea, o que se conservou nos anos 80 fai de unha gran variabilidade, que nos fai remontar a unha variedade de moita antigüedade que evoluciona en diferentes clones, digamos, moi diferentes. Como éramos moi pequenos e non unha variedade obxectivo para os viveiros, nunca, o sea, se fixeron varios intentos de selección clonal, houve algún proxecto da Xunta, pero non evolucionou a un produto comercial e se mantuvo hasta fai 4 anos prácticamente, non existían clones. E, por tanto, todo se reproducía de seleccións masais. E, por tanto, seguimos mantendo esa riqueza policlonal, que non é mellor nin peor. De feito, ahora hai unha tendencia, o sea, despois da degradación que provoca a selección clonal, pois hai zonas como nos tempranillos ou noutras variedades onde se plantou todo dun único clon, están volvendo a recuperar esos ancestrais e fantendo porque son máis, se fala de que estas plantacións policlonais son máis resilientes porque o clima cambia moito e o que hoxe unha variedade ou un clon que podía ter unhas características co cambio climático son interesantes e no mix suele estar mellor. Entón, a día de hoxe, as 4.500 hectáreas prácticamente me atrevería a decir que o 90% é de selección masal, non é selección clonal por detrás, e, por tanto, temos toda a variedade originaria do albariño. Sí que ahora están xurdindo seleccións, pero bastante variadas e con distintas adaptacións. O que che aporta unha selección clonal é
non tes virus, digamos, que están de forma xeral e, por tanto, sueles ter un poquinho máis de productividade e sí que podes seleccionar perfiles aromáticos, empezan a facerse así, pero creo que xa non é tendencia ao día de hoxe ir tanto pola selección clonal, senón aproveitar a riqueza que che dá a diversidade. E, por tanto, a nivel de variedade, creo que o que temos e a riqueza que ten hoxe está basada no policlonal. Isto tenderá a ir hacia as seleccións clonais, pero afortunadamente están sendo variadas e, por tanto, non vexo un horizonte de un único clon, sino que se poderá traballar con varios, uns pois, con máis productividade, outros con máis acidez, menos acidez. Eu creo que hai un camiño interesante. E a nivel de sistema de conducción, pois aí poderíamos falar 3 programas, si queres, porque de feito foi un dos motores de todo o tema este de innovación do que fixemos en Perredondo. E aquí temos un gran sistema de conducción que é o Parral, e o Parral a súa evolución hacia o que é o Rías Baixas, porque igual que evolucionou a forma de cultivar, evolucionou o Parral. Nos inicios tiñamos parrales perimetrais, despois tiñamos parrales máis estreitiños, que a escola aquela dos pasillos, de agora se está evolucionando parrales máis anchos. Todo isto está evolucionando tamén co clima e ca forma de traballar, e é un gran sistema, sobre todo no escenario actual. En algún momento, pues, nos inicios, pues, houve ese debate, si espalderas, si parra, todo eso. Eso foi, aí había, era trending en aquela época, que non existía a palabra, pero xa era. E o que nos damos conta de que o Parral se sigue mantendo, por que? Porque está moi adaptado na nosa zona, porque permite eses desarrollos vegetativos grandes que ten o Albariño, os permite xestionar dunha forma sencilla, e sobre todo no contexto de minifundio, nas parcelas pequenas, pois tes un mellor aproveito dentro da terra. Solo con eso xa cumple un obxectivo de que é máis interesante. Despois ten un poquinho máis de rendimento coa espaldera, e aí entramos noutro debate se rendimento máis menos. Eu sempre me gusta escapar da palabra rendimento e me gusta falar de equilibrio. E, por tanto, nas nosas condicións con moita chuvia, un rendimento baixo en un viñedo moi vigoroso non é positivo, suele dar uvas de baixa calidade. Entón, rendimentos medios de 10.000, 11.000, 12.000, cando tes un viñedo equilibrado, poden dar viños de feito Rías Baixas hoxe o que é con esos parrales deses rendimentos. E, por tanto, moitas veces os debates estos dos rendimentos baixos e tal, hai que collelos no contexto. É dicir, non é o mesmo a viticultura de Rías Baixas, con 1.500 milímetros de precipitación, suelos fértiles orgánicos, con a viticultura mediterránea, onde non chove, fai moito calor, e ali os potenciales productivos son diferentes. Entón, máis a de rendimento, e eu creo que o Parral non se consolidou polo rendimento, senón por ese aproveitamento da terra. Hoxe llevemos un potencial moi grande, en canto a que, con estas olas de calor... E o espaller? E o espaller? O espaller ten as ventaxas de que pode ser máis mecanizable, pode ter esas ventaxas, menor coste de inversión, pero ten outras, unha exixencia maior de intervencións en verde. E despois ten unhas perdas de superficie polos giros moi grandes. E, por tanto, en pequenas parcelas e os nosos viticultores, nós nos recomendamos plantar espaldera precisamente por eso, porque é metelo nunha problemática e que, ademais, mal gestionado un espaller pode dar menos calidade que un parral nas nosas condicións. Como non gestiones ben a vegetación, os despuntes, o equilibrio, ese equilibrio produción-vegetación, a veces, pois, o que tes soles ter excesos de vigor que van en contra da maduración. É moi complicada a viticultura, non? É unha ciencia complexa, non? Pero quero dicir, o que vale para aquí non vale para a parcela do lado porque é distinta. Hai un montón de factores que influyen no resultado final, moi común, moi multifactorial, pero e además calquer desviación en un dos factores fai que te desequilibres. Entonces, aquí en viticultura, como en toda unha vida, pero en viticultura fundamentalmente o equilibrio é unha das partes importantes. Entonces, como non é como unha mazán, non é como unha verdura, aquí, como non tens un bon balance entre rendimento e vegetación, pois non vas a poder chegar aos niveles de potencial cualitativo que se necesitan. E a pesar de que nestos 40 anos se modernizou moito, agora chega a inteligencia artificial, e, bueno, para quen non tiña inteligencia, pois supoño que lle boa, non? E que ven a axudar a moitos casos. Este é unha broma un pouco perversa, pero en 40 anos hai moitos cambios na sociedade, moitos cambios e o sector xa é maduro, porque antes había que facer sector, vale? Porque se empezaba de cero, non había DO, non había
técnicos, non había empresas, claro. non había así. E non había masa crítica. Non había bodegas, non había técnicos, non había enólogos. E amando o home e na viticultura, nas labores, seguimos indo no campo, como influyen, que temos que, canto avanzou ou que melloramos ou canto sabemos agora que non sabíamos antes na poda, na cantidad de xemas, cando debemos de facer a poda, no marco de plantación. Faga un balance un pouquiño por aí para non só para a DEO, sino para, bueno, pues eu vexo aí unha evolución, o sea, no contexto xeral, digamos, as fases de viticultura non cambiou demasiado. Podamos do inverno, claro. Temos que dar tratamentos, eu creo que onde máis cambiou é na gestión do suelo e na percepción dos traballos, non? Entonces, a nivel de poda, sí que antes eu recordo nos inicios, pois a xente viña cas teorías clásicas, non podaban en certas lunas, non se podía podar en luna de forza, non se podía podar prohibidísimo, podar en novembro ou antes con tal, porque había unhas prácticas tradicionais e conceptos que estaban. Hoxe, co crecemento e determinados, se van perdendo esas cuestións e se alargan as épocas de poda. Entón, ahora mesmo, pues, estamos hoxe a 20 de decembro e a mellor hai podado o 30% da superficie, eso sería impensable fai 30 anos. Claro. Entón, ese foi un mito que se barreu aí posiblemente. Eu non estou en contra das fases lunares, hai xente que sigue aplicando e posiblemente teña o seu efecto, pero no contexto xeral o efecto final non é tan perceptible e por eso se provoca ese cambio. A nivel fitosanitario tamén se colleu moitísimo máis conciencia, xente máis consciente do tema de uso respetuoso, houve moitísima formación nese sentido, eu antigamente recordo, e aí quizás houve un evento que axudou a transformar o sector que non ten nada que ver con isto, que foi o Prestige, que nós levábamos recomendando o uso de material de protección, os buzos e tal, e realmente eu notei a estandarización do uso dos buzos de protección veu da mans do Prestige, curiosamente, porque como empezou a verse a facer normalizar o uso de buzos blancos, foi moito máis simple. A partir de aí, prácticamente, eu creo que se diría que no ano seguinte, prácticamente o 100% dos viticultores xa usaban monos de protección para... Antes nin eso. A xente andaba, non tiña a percepción de peligrosidade e fumando. Eso tamén foi unha conciencia moi grande, os produtos tamén baixaron moito de toxicidade, hai modelos de predicción que están axudando precisamente. Aí a tecnoloxía axudou moitísimo nos momentos de risco. É certo que as condicións climáticas non están cambiando, os produtos están cambiando, pero eu creo que aí sí que houve un cambio importante, pero onde digo que creo que houve máis cambio foi no tema da gestión do solo, non? Da gestión do solo, porque antiguamente se facía moita labor de laboreo, agora a xente lle perdeu o medo á erva, e esa conservación das cuerdas vegetais generan mellor fertilidade, se utiliza moitísimo menos abono químico, ou se nós penso que estamos no 80% de abono orgánico na gestión dos suelos, e prácticamente casi todo o mundo mantén unha gran parte do ano cubertas vegetais que minimizan a erosión e favorecen a riqueza material orgánica, cosas que agora están de moda en outras zonas e que están volvendo, pois aquí xa levamos unha avanzadilla e creo que esa foi unha das partes que tamén contribuiu a evolucionar. E quizás tamén outra das consecuencias, das cousas que cambiaron é a localización dos viñedos. E non tanto pola presión de crecer, que posiblemente tamén, senón porque antiguamente só se plantaba albariño nas zonas máis secas, nas determinadas zonas onde tradicionalmente eran aptas para o cultivo do viñedo. Isto era así antes dos anos 80 e antes do cambio climático. Actualmente, hoxe os terrenos máis fértiles se están plantando a viñedo e se consiguen boas cadilidades e boas maduracións. E, por tanto, tamén creo que foi outra transformación que tamén cambiou a paisaxe e tamén axudou a crecer e a cambiar o modelo de viticultura. E non só os centros de investigación que están axudando, sea o Centro Fitopatolóxico do Areeiro, sea a Misión Biolóxica, sean os diferentes centros de... Claro. E os técnicos que estades, lóxicamente, durante todo o ano, non tanto no inverno, mentres non hai brotación, pero cando empeza a brotación, estades máis pendentes das temperaturas e dos cambios e das previsións, casi como na vendimia cando se vai chover ou non, non? Sí. Porque, e aquí hai incluso, e vos tendes innovacións, hasta que fixestedes, e fai pouco sacabades noticia como innovación, é que en Monterrey eliminades as xiadas con puntos de calor, non? Sí. Bueno, ao final nos toca, o sea, eu creo que en Martín Codas comenzamos con isto de innovación, pois precisamente
eu creo que recordo que foi no 2002, que a plantación do viñedo de Perredondo foi cando empezamos a nosa actividade de investigación, non? E ese ADN que conseguimos, pois o levamos a todas as zonas. En Monterrey fomos que implementamos a vendima mecánica prácticamente en Galicia, nese viñedo grande que se fixo con un proxecto do Bantegal de recuperación de terras, onde se plantou un viñedo de casi 100 hectáreas, recuperando un monte abandonado na zona alta de Monterrey. E ali, pois, pola dificultade, digamos, de conseguir man de obra, pois foi onde empezamos a facer algo que xa era habitual en outras zonas, noutra denominación de origen, que sí que está permitido, como é Monterrey, e ali estuvemos traballando tamén nunha fase de ver un poquinho os efectos, de si nos metíamos en aí e comprobamos esa parte. En ese viñedo, además, como temos unha orografía e unha altura límite para o cultivo do viñedo, tamén temos que loitar caxeadas, temos moinhos antixeada, e tamén introducimos unha técnica que se está desarrollando en Francia, pois metendo fogueiras de calor. Entón, ao final, sempre tens que estar, o sea, ante os problemas, tens que buscar alternativas e onde non as hai, pois intentar buscar ou desarrollar innovación pois, para afrontar a evolución dos problemas ou a xestión do que tens no día a día. Eu creo que de forma natural, todos os viticultores o fan no seu día a día e nós como organización pois, sempre o tuvemos moi presente e foi un dos obxectivos que marcou a línea de traballo de Martín Codax. Bueno, a verdade é que Martín Codax nos últimos anos está que se sale en premios e en reconocimientos non só locais, sino tamén internacionais, non? De moitos, e hasta reconocer ao director general, a Juan Vázquez, como personaxe do ano do sector do viño no ano 23 pola guía WINEAP. Bueno, estades que vos salides, tendes moitas innovacións e acabades un dos principais motivos, ainda que vostede ainda que temos un programa semanal que se chama Orixe e Calidade, que está aquí, entre outras cousas, para falar un pouquiño máis en profundidade destas cousas e de facer tamén un pouquiño de resumen, pero a semana pasada se lle concedía a Martín Codax Viticultores o premio á innovación da Plataforma Tecnolóxica do Viño 2024 na categoría do proxecto de I+D+I. Me gustaría que nos falara, vostede acaba de mencionar Perredondo, posiblemente a audiencia con as Rías Baixas ten visto moitos dos programas e moitas das investigacións ou dos proxectos de investigación que tendes contado desde ali, desde Perredondo e tal, das experiencias. Que significa este premio para vos? Que significa este premio para o director técnico de Martín Codax ser recoñecido no mundo da viticultura precisamente pola plataforma, non? Pois é un orgullo máis lá das persoas e do traballo da miña participación ou da participación de Martín Codax tamén creo que é un orgullo incluso para Galicia, non? Porque estamos falando dun premio que se concede a nivel nacional nun foro que é a Plataforma Tecnolóxica do Viño, onde está todo o sector representado, grandes bodegas, grandes grupos, todos os deos de España, pois, e un xurado totalmente independente decide dar un premio, conceder un premio a Bodegas Martín Codax nesta esquiniña da península, un proxecto relativamente pequeno para os volúmenes de viñedo que se manexen en outras zonas, e non deixa ser un orgullo para o país, non? Realmente o que ven a poñer encima da mesa é pois ese traballo, ese facer desde os inicios do I+D, como decía non Perredondo, pero despois quizás o gran salto, e foi ese traballo que se fixo de traballo colaborativo, como ADN que temos como Martín Codax a ser cooperativa, pois estamos afeitos a colaborar, pois empezamos a traballar en proxectos colaborativos, un deles temos que comentar sempre que este Zenit de Meter que se foi no 2010, que foi o primeiro que o sector vinícola foi o primeiro que se sensibilizado no cambio climático cando nos chamaban tolos no ano 2010, e a raíz dai empezamos a facer proxectos colaborativos de innovación con outras empresas e sempre estuvemos desde aquela, desde 2010, pois, concatenando un proxecto ou outro de máis de cambio climático, de sustentabilidade, de tal, sempre estuvemos neses foros representando a Galicia e representando este sector e, pois, desa trayectoria, pois, levamos, pois, eu creo que son máis de 15 proxectos de innovación desarrollados dentro de Martín Codax, sempre con ese ánimo de gañar en coñecemento para seguir mellorando e facendo as cousas mellor. E non deixa de ser únicamente un orgullo. A nivel personal, pois, na parte que me toca, pero sobre todo a nivel de poñer no foco, de feito, nestes premios non é só estaba Martín Codax, se deron 9 premios e 3 eran para empresas galegas, o que cal fai pensar de que, a pesar de que somos un porcentaxe pequeno, pois Galicia está aí ben representada e con ese punto de innovación que creo que é onde está o futuro, non? Claro, que moitas veces non valoramos ben o que facemos, non? Pero que somos traballadores, que somos serios, sí. E isto é importantísimo. E aparte de
Unha das partes máis importantes non é que Martín Codas reciba o premio e espalla a información, o coñecemento, non só para os viticultores aos cales sirve, sino para o resto do sector, non? A investigación sigue sendo un dos puntales máis interesantes e que máis determinantes serán para os desafíos que nos veñen no futuro. Totalmente. Citaba antes o centenamento, o cambio climático, esa amenaza que temos aí, que nos fai que cada colleita está sendo diferente, temos que adaptarnos aos métodos de traballar a esa nova realidade, pero que demanda innovación, e nesta innovación, como digo, colaborativa e aberta, non? Porque todos estes proxectos, cando teñen financiación, sempre acaba habendo moita difusión, e eu percibo unha innovación ou investigación que non é tan fechada como outros sectores, imagínate os farmacéuticos con patentes, parece que isto só lo sei yo, sino que é un sector que tende moito a colaborar, e nestes foros como a plataforma, que nace precisamente desa agrupación sectorial, pois o que se fomenta precisamente dentro dese foro é precisamente eso, animar as xentes que se sumen a esta innovación, que se pode facer innovación con un proxecto pequeno, moi grande, porque nesa innovación, en afrontar os novos retos, é onde está o futuro. Se seguimos facendo o mesmo que sempre, tal como evoluciona isto, pois non sei se vamos a ter moito futuro. Temos que rematar, ten que volver máis por aquí para con máis frecuencia, que facía xa unha boa temporada que non. A verdade que sí, xa botaba de menos isto. Remate que o que queira ou co que vostede cree que vai pasar dentro de 20, 30 anos. Por onde ve o camiño vostede no cambio xeracional, na incorporación da inteligencia artificial, é dicir, do coñecemento, do automatismo, da informática? Pois eu creo que temos un reto moi grande, e eu aí xa me poño a veces, hasta me sinto maior falando disto, non? Pero incluso no Salnés, que sempre tuvemos o privilexio entre Galicia de non ter un problema xeracional, onde había sempre moita unha población, unha densidade de población rural moi grande, e parece que non iba con nós o que estaba pasando en Lugo, en Ourense, e de repente nos últimos 4 ou 5 anos estamos vendo, ostras, que isto é transversal, aquí tamén está pasando, e entón ese reto demográfico que temos diante, para min é o gran reto que temos, é dicir, de manter esta actividade, porque temos un potencial e unha riqueza brutal. Ahora mesmo está, e creo que ainda temos, o sea, non estamos nunha situación crítica, pero sí que é certo que van a cambiar as cousas e que vai haber menos xente para traballar, que nos vamos a ter que adaptar. Entón vamos a ter que convivir con retorno de xente que nos axude a traballar e posiblemente con un cambio de concentración, creo que como está pasando en todos os sectores económicos, non? Con concentración de explotacións, antes de cando naceu Martín Codas eran moitos pequenos con pouca actividade, incluso dentro de nós se está polarizando e se están facendo viticultores profesionais que o sector o necesita, porque non pode depender solo do fin de semana, e estes pequenos pues, tenden a desaparecer ou reagruparse. Entón, eu creo que vamos a ter esa transformación. Creo que é moi importante manter a nosa identidade e a nosa paisaxe e o vínculo co territorio e co turismo e con atraer a xente aquí. É dicir, creo que este mundo é tan competitivo e creo que necesitamos xenerar un produto de valor asociado á cultura, á gastronomía e ao viño, que faga que a xente siga interesada en consumir os nosos viños, que veña aquí, que se marche de aquí, pois que a palabra o viño no peito para consumilo no seu lugar de destino. Creo que ese é o futuro. Somos o gran escaparate do enoturismo que seguimos sendo, e tendes premios tamén, Martín Codas, dos mellores reconocimientos, pero que, lógicamente, isto é algo de sector, non é claro, correcto, isto se fai como sector, non como proxecto individual. Correcto. Señor Tobío, foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. Igualmente. Veña máis por aquí, chicanos. Non tens máis que avisarme, e eu se me cadra, pues, fago unha escapadiña e me veño por aquí. Noraboa, moitos éxitos, noraboa polos premios, moitos éxitos, porque son vos para vostedes, para como Martín Codas, pero tamén para o sector, e moi bo Nadal. Igualmente. Hasta un vindeiro que sean. Boa noite. Boa noite a todos. Nos vamos a publicidade, dando os patrocinadores, volvemos, recibimos a José Pérez, teniente alcalde do Concello de Noia. Non o perdan, hasta ahora mismo.